Illmatic en 60 segundos. É un disco no que basicamente as colabos son as producións que se realizan. Las Professor, Q-Tip, DJ Premier, Pete Rock. Eso é o que lle dá un sentido ao álbum. No entanto, venderon moitísimos máis os 5 singles que comprar o disco completo, que eran 10 temas, que por certo non chegaba ao mínimo para ser un LP, que son 44 minutos. Este se quedou en 39 minutos, me parece que con 38 segundos. É un disco que vendeu fatal, venderon moitísimo mellor os singles que o disco. É un disco que vendeu fatal. 59.000 copias na primeira semana, o cal é un rexistro moi pobre. Tardou máis de 7 anos en chegar ao millón de copias. E creo que chegou en 2016 aos 2 millóns de copias. Rarísimo para un disco que ten tanta crítica favorable. Pero bueno, eso tamén sirve para entender que moitas veces as cousas non veñen rapidamente, sino que hai que tratar de saborealas.